E no concello lucense de Guitiriz, unha capela acabou destrozada por un tractor que chocou contra o muro posterior do templo. O condutor do vehículo abandonou o lugar dos feitos, pero foi localizado e deu positivo na proba de alcolemia. Hoxe, a capela que está situada ao fondo do campo da feira de Parga, en Guitiriz, está tapiada con tablóns. O muro traseiro quedou esnaquizado. A poucos metros está o tractor que puido ser o causante do destrozo. Aínda leva as pedras en riba. Pouco sei exactamente que non estaba aí naide o vivo. Ou polo menos non nos consta que naide o vira directamente, máis que quen quera que o fixera. Un tractor parece que se esnafrou contra a capiña, causándolle un boquete enorme, destruindo un retablo do siglo XVII, dañando varias imágenes, ainda puido ser peor do que foi. Afortunadamente non había ninguén dentro. Os danos máis graves están no interior. Parece que hai bastantes daños, sobre todo no retablo. Algunhas imaxes lograron salvarse e outras parece que están dañadas que necesitarán, claro, bastante restauración. O retablo quedou partido en cachos, seguramente algúns cachos ainda están dentro debaixo das pedras do muro. O San Roque, hai veía dúas imágenes de San Roque, unha imagen máis nova que estaba en laterales e non tuvo daños, pero a realmente a máis valiosa, que é a que estaba no retablo, policromada, que se ve que estaba restaurada de reciente, esa soltouse da súa base, caeuse o sombreiro, un San Francisco faltanlle as maus, o San José dañouse un pouco a cabeza. Sucedeu pola tarde, pero o conductor do tractor abandonou o lugar dos feitos. Cando a Garda Civil o identificou, fíxolle as probas de alcolemia, parece ser que superaba o límite permitido. O lugar quedou sinalizado e as misas se trasladarán para a igrexa parroquial, onde se gardan as imaxes que se puideron salvar do accidente. A intención é restauralas.